Para unha ou para varias xeracións, chegan os tempos da xubilación nesta nova realidade, pero a realidade, malia que os máis novos non den creto, é que moitas e moitos dos que agora se xubilan traballaron non só máis de media vida, senón que algúns mesmo máis de medio século. Aínda que chega o tempo para elas e para eles do descanso e dos cuidados, o certo é que psicólogos e sociólogos avisan de que compre manter dentro do posible a actividade e a socialización para que sexa todo un éxito vital a xubilación. A verdade é que sempre me chamaron a atención desde pequeniña, sempre me gustaron as persoas maiores. Miña abuela tiña un veciño de enfrente que estaba encamado e a miña nai contame que eu con 3 aniños preguntaba polo señor e iba ali, o sea que foi desde sempre. Son psicóloga e son psicoxerontóloga. Teño un centro de día en Ordes. E como parte formativa e activa do Grupo de Traballo de Psicoloxía do Avellentamento do Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia, Iria subliña que chegada a idade da xubilación, para que veña o tempo dunha segunda xuventude, compra atender para xubilarse do traballo sen xubilarse da vida. Adaptación, porque é unha adaptación que hai que facer a un cambio enorme como é a xubilación, pois é un proceso, interveñen moitos factores, características de personalidade, apoio social moi importante, familiar, tantas cousas desde dentro da propia persoa, pero tamén desde fora, que eu diría que non hai dúas persoas iguales que se adapten de igual forma ao proceso de xubilación. Adaptarse a unha nova vida, antes ou despois, peor ou mellor, tras xubilarse do traballo, depende dos anos dedicados, dos esforzos realizados e das satisfaccións laborais e persoais colleitadas en cada traballo en particular por cada persoa en concreto. Eu, os primeiros anos da miña vida, hasta os 10 anos, estuve na aldea. Cos 10 anos viñen a estudiar a Lugo. E despois empecé a traballar e logo aos 21 xa me casei e viñenme pa aquí. A finales do 79 decidimos poñer o bar. O meu marido fixera unha parrilla pequeniña, baixiña, empezaran a facer churrasco. Ele é meu sogro. Invitaban aos clientes e chegou un momento que a xente exigía máis churrasco, xa pagando. Daquela podíanse vender truitas, vendíamos anguilas, entre outras moitas cousas. Fomos uns dos pioneros, porque nosotros aquí, cando puxamos a parrillada, non había nada máis que 2 en Lugo. Nosotros chegamos a dar máis de 200 comidas ao día. Tivemos moitas empleadas. Durante centos de días, durante 42 anos, Carme gozou moito, pero tamén sacrificou moito polo bar-restaurante Finisterre de Lugo, que acaba de pechar e no que acabou por se xubilar. Doeume moito deixalo agora. Eu pasaba no bar desde a mañá hasta a noite. A moitos sitios non iba por eso, porque non me deixaba o negocio. Quería conseguir a meta que conseguín, chegar ao final da miña jubilación, que houve momentos que naide daba nada por min. Éramos no 2003 un incendio moi grande, os poucos cartos que tiñamos naquele momento aforraos. Despois, ao finales de 2004, xa empezou o meu marido con cáncer. Morreu o meu marido, nunca pensei chegar ao final. Cheguei a pagar todo o que debía. Síntome orgulloso, doi gracias a Dios. Síntome ben. A felicidade de xubilarse tamén hai que adaptarse. Diso fala e falamos portas por dentro do bar, que xa ten as portas pechadas, cos seus antigos, que non vellos, pero sí xubilados, clientes. O sea, te que me jubilado. Claro. Teño 7 a 6. Entón, dende aquela, un pouco foi para mellor ou non? Estou un pouco fastidiado. Foi o peor, pero bueno, salín dela. Cuidarse e a disfrutar. No, cuidar xa teño que cuidar, que senón naide me cuida, que vivo solo,
E mira, e non podes a mellor aproveitar para facer algunha cousiña que cando tiñas que traballar non podías? Sí, teño ali un cochillo de huerta, botei os nabos, botei este ano os tomates, botei os pimentos, se pongo os amigos, estes amigos cuidache. Sí. Non gañaches vida cando te xubilaches, ou que? Claro que ganas vida, porque sempre salía dun traballo e iba para outro, e sempre correndo. Aunque eu estuve na capital, pero os traballos que fixen foron todos traballos de home, que nadie os quería. Fixen moitas barbaridades, o que nadie se imagina, como casi todas as mulleres da aldea. Xa traballamos demasiado, xa o noso corpo vai bastante machacado. Conocí xente que estuvo esperando hasta o último momento para xubilarse e aos 6 meses, alá, a outro lado. E non é o primeiro caso que xubilas e vas, pois hai que disfrutar o pouquiño que nos quede. Tuve a suerte de poderme xubilar aos 61, que tiña todo cotizado. Parte de xubilarme, cambiei de residencia, con lo cual foron 2 cambios xuntos. Eu son de aquí de Lugo, bueno, dunha aldea de Pinte, no Ayuntamiento do Páramo. Pero aos 14 anos xa marchei para Madrid. E de Madrid estuvo 9 anos, e de Madrid marchei para Barcelona e ali hasta que me xubilei. E agora levo aquí 5 anos vivindo con meu esposo. Encontré a la Ángeles, me junté con ella, que fue lo mejor que pude hacer. Xa xubilado? Sí, sí. E como foi ese cambio, xubilado? Me divierto, me dedico al deporte con los críos, a los bailes populares, a vivir la vida, ya está. Que he trabajado mucho, de noche y de día, para tener algo. Pois ahora a disfrutar e a cuidarse moito. Mientras Dios quiera, disfrutaremos lo que podamos. Desperto da noite máis longa, o soño que me fai sorrir. Teño moitas comidas pendientes, de amigos, de clientes, teño moitas cousas pendientes, pero bueno, pouco a pouco. Eu primeiro, cousas que teño pendientes de médico, e agora que non estou atada, pois a miña familia máis directa son os 2 meus fillos e a miña neta. Quizás me aproveiten un pouco máis. Pois pasar máis tempo ca miña filla, que pouco pude disfrutar dela, disfrutar máis da vida. Temos unha finca, a ela gustalle moitísimo as plantas, recoller as leitugas, temos galiñas. Antes iba 2 días a matar, agora vou ir 7 días ou 5 días de relax. Vou ver onde vou plantar o rosal que me gusta, onde vou poñer a horta que me gusta. Hai, digamos, un grupo de persoas que o ven ou o viven como unha etapa de oportunidade de facer actividades que lles gustan e que ao mellor non tiveron tempo antes, de estar ca familia, de quedar con amigos, cousas que, claro, traballando nunha xornada completa sempre acabamos descoidando un pouco, por desgracia. Hobbies, ocio, todo eso. Entón, esa xente leva moi ben, sí, é como unha segunda xuventud, os que están ben para incluso viaxan, e bueno, é todo moi ben, pero bueno, tamén hai un segundo grupo, digamos, de persoas que o levan con certo desánimo, con tristeza, incluso nos casos máis graves pode haber depresión, pode haber ansiedade, é porque na sociedade agora mesmo damoslle tanta importancia ao rol laboral, profesional dunha persoa que é como, hola, como te chamas e a que te dedicas, non? Esa é a miña identidade. Entonces, na xubilación me quitan ese papel. Entonces, síntome como un pouquiño vacía. Cando cerrei, viñéronseme moitos recordos á miña cabeza. Moitos. O nacemento da miña filla, que eu viñen do hospital e xa viñen pa aquí. Os clientes regalaron unha cuna para ter aquí, que me decía da Seguridade Social, pero usted nunca estuvo enferma. Sí, muchas veces. Pero usted tiene 2 hijos. Sí. ¿Y usted no estuvo de baja? No. De esto ya no hay. Me decía yo, de esto ya no hay. E bueno, aquí foi todo.
O día que fechou as portas, a verdade, pasou non moi mal. O cerrar a noite a porta era como, non sei, eu creo que se lle partiu o corazón. Houve clientes que o último día que viñeron marcharon chorando. O señor Manolo, que me regalou o día que cerrei esta Virgen do Carmen. Vexo moi triste, porque claro, faltalle a cotidianidade de estar todos os días baixar, facer os seus churros, atender os clientes. Son moitos anos e vaille costar, pero a ver se a podemos ir arrastrando a algún sitio, pois eu que sei. Se un fin de semana podemos, ou que sei, acercarnos a Coruña, que seña, ou algo. Teño unha veciña que me está insistindo todos os días que temos que ir a camiñar, que me quere moito. A ver, ao mellor un día con os amigos, pois se dicen, oye, vamos a Portugal, pois vou a Portugal. Ou vamos, non sei, a feira a Monterroso ou algo así. Hai que intentar que se olvide un pouquiño do que é o bar. Hai máis vida fora do bar. Sí. Di que sí. Hai que intentarlo, aunque só seña polas mañás a andar e a tomar un café. Os vellos temos que movernos, si non atrofiámonos. Mira, pero de bella nada, segunda xuventude. Bueno. Os estereotipos que hai ao redor da xubilación, por exemplo, que a xente xubilada que son vellos, que son maiores, que non, ou que xa non aportan nada, que son improductivos, que non teñen nada que aportar á sociedade, outra cousa que é falsa. Hai eses estereotipos negativos que a xente, sin querer, tenos en conta, interioriza, e cando chega o momento da xubilación, e bueno, eso, nos casos máis graves pode acabar en depresión, en ansiedade, e bueno, para aí sí que xa sería necesario buscar axuda profesional. Vamos camiñar, secar a rompo sol. E hai que ir preparándose un pouquiño para o momento ese clave de mañán xa non traballo. Pensar, sobre todo, cal é o meu plan de vida, que cousas me interesan, que actividades me gustan, probar actividades novas, por exemplo, e ao mellor, pois, estás centrado en que queres seguir aportando á sociedade, non? E seguir sentíndote útil, pois, a ver, desde axudar na casa con cuidado de netos ou no que sea, colaborar en calquera cousa, hasta, pois, se abriches un negocio, podes formar a novos emprendedores, podes dar pequenas charlas, se tes un oficio, tamén podes ensinarlle a alguén o oficio, que hai tantísimo onde escoller. Sí, a ver, é importante ter actividade, pero sin forzar tampouco. Con bubelas asubíamos esta canción, e isto é o amor.